Seguimos no Quen anda aí e falamos agora do acontecido esta mesma mañá na zona bella de Santiago de Compostela. Está no vendo un home foi detido por ameazar cun coitelo a varias persoas na praza do Toural en Santiago. Vivíronse dende logo momentos de moitísima tensión e ademais é que é unha zona onde xa se registraron anteriormente noutras ocasións pois conflitos e enfrontamentos varios. Imos pulsar o sentir dos veciños dese casco bello de Santiago. Roberto Almuíña, vos pedides máis presenza policial na zona e pedídela ademais dende hai bastante tempo. Moi boa tarde. Moi boa tarde, sí. Nós non entendemos que o labor policial se teña que desenrolar exclusivamente dentro das oficinas. Nos entendemos que a policía ten que patrullar a pé a cidade, porque esta é unha cidade con un tamaño que se pode pasear. Algúns están moi preocupados pola cidade dos 15 minutos, aquí témola xa. E o que non pode ser, pois, é que se non se baixa do coche, como pasa habitualmente, é difícil entender, enterarse, sobre todo, do que está pasando. Xa sei que nos cuarteles das policías teñen cámaras, pero as cámaras, como teñen cento e pico, actívanse cando se reciben unha chamada dos veciños alarmados. No caso que nos ocupa, eu mesmo onte ás 2 da tarde pasei por diante do sitio onde estaba este señor, estaba increpando a un vendedor da 11 dicíndolle volve chamar a policía, e veíase moito máis alterado que está habitualmente, porque moitas veces este señor está normal, é posiblemente un politoxicómano, sobre todo o que consumen alcohol, porque é barato e é fácil de conseguir. Xa digo, hai moitos días que este señor e outros que están ali, pois a súa actitud é normal e non hai nada que decir. Pero o problema é cando estes señores teñen, pois non sei se é un brote ou algunha circunstancia que os altera demais, requerirían unha atención especial. Bueno, estamos vendo este episodio no que esa persoa, polo que dis cun comportamento recorrente, non é a primeira vez que protagoniza escenas deste tipo, intenta agredir con arma branca a varias persoas, pero é que ademais a plena luz do día, é que sorprende, non? Ese nivel de violencia, pois en un momento calquera do día. Xa digo, este señor é un enfermo mental, o sea, primeiro é iso. Este señor, pois, unha das cousas que ten, pois, posiblemente sexa alcoholismo. Eu non son quen para dictaminalo, por suposto. Pero xa digo, o que non pode ser é que as empregadas e os empregados do Freud, que está na Praza do Toural, teñan que sufrir de xeito reiterado os problemas que causan el e outros indixentes que acampan por aquela zona. Entón, nós o que pedimos é, primeiro, atención para a xente do supermercado, que son xente que están servindo á comunidade, que cando foi a COVID, aí estuveron a pé do comercio servíndonos a todos. E levan moitos anos co tema dos indixentes ali pegados, como tamén os comerciantes. O que pasa é que os comerciantes, como a Riande, xa se xubilou, do Cobo tamén se xubilou, e van pechando as tendas que hai de arredor. Non pode ser eso. Nós o que pedimos é que se apoie ao comercio local. Unha parte do apoio pasa pola presencia da policía a pé. E iso é o que estamos demandando. E de logo que disminúan eses altercados e tamén se vele por estas persoas que poden ter problemas de saúde mental ou vítimas tamén da drogodependencia. Roberto Almuíña, moitísimas grazas. Moitísimas gracias a vos. Boa tarde. Unha aperta. O home que víamos agora nas imaxes está detido. Evidentemente, nas próximas horas pasará a disposición judicial. Non sei, Miguel, ao que se enfronta. Seguramente non se vai a quedar nunha multa, verdade? Depende un pouco de como... En principio, este home o que estaba causando era unha ameaza a ese individuo que pasaba por a rúa cunha navalla ou cun coitelo que algo levaba na man. Entonces, dependendo de como se faga esa ameaza, se hai unha condición, é dicir, voute a clavar porque quero conseguir algo, ou voute a clavar para hacerte o fin,
a amenaza agrávase. Entonces vamos a ter que esperar a ver que é o que pasou exactamente no momento para ver se vai quedar só nunha multa ou incluso se fose reincidente enfrontarse a unha prisión. Nestes casos, moitas veces tamén os veciños o que se queixan é que efectivamente pois os protagonistas destas situacións son detidos, pero case inmediatamente son postos novamente en liberdade e en pouco tempo pois volven a protagonizar un suceso destas características. Claro, que normalmente cando se executan estes actos son pois ameazas, digamos, que se consideran leves. Unha ameaza pois leve, a pena é unha multa. Só cando hai moita reincidencia e en algún momento hai unha ameaza ou calquer delito que xa se considera un pouco grave é cando vamos a ter unhas consecuencias directas de prisión. A ver, no Ouroural pasa isto, bueno, quizáis non as ameazas cun coitelo na man, que víamos a reacción do pobre chaval que botaba pasos para atrás. Que sí, entendo perfectamente a reacción, pero en Suño, por exemplo, a comenzos do pasado verán, houbo unha liorta entre dous toxicómanos que paran sempre no Ouroural. A ver, é habitual, era o que nos decía Roberto, é habitual a presenza de persoas con algún tipo de problema de saúde mental ou con algún tipo de dependencia. Si é certo, no caso que vieron en Santiago, tamén aconteceu noutras cidades, sí que é habitual e eu recordo dende sempre, prácticamente, non? Velos, pero chama atención antes, eu non recordaba ver tantos altercados. Xa, no, e además o que estaba contando antes é que empezaron a liorta con paraguas e paus os dous toxicómanos e foron os propios veciños e comerciantes os que tiveron que separalos. Wow. Sabes? Que xa que teñan que meterse os veciños, evidentemente porque estaban aí ao lado, seguramente viñeron moi rápido a policía, pero que algún día, ninguén o desexa, quizáis vai pasar algo así que moi grave. E esa intervención por parte dos veciños é un síntoma de algún xeito, Miguel, de que están case que afeitos, non, a este tipo de altercados. Sí, mas neste caso creo que quen reteu ao compañero foi un traballador que andaba por a zoa. Así que temos que ter en conta que a toxicomanía no Código Penal pode ser unha circunstancia que atenúe a pena. Entonces pode ser un pouco a justificación para que vexamos que continuamente tamén están saindo, que me preguntabas antes, a rúa. Bueno, que o sentir dos veciños é ese, non? Claro, entonces, pues bueno, aí hai un pouco un debate de si eso ten que ser considerado un atenuante ou non. Aí xa cada un ten que opinar, pero ca lei na man si sería un atenuante. Bueno, pois os veciños piden, dende logo, máis presenza policial e o gallá non volvamos ver estas imaxes. Toca falar dos abrazos dos roubos con abrazo. Sí, é que isto é unha novidade Robos absoluta. con abrazo, parece que veñen con amor, pero non, veñen polas nosas